Ola a todos e todas. Desde a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña queremos celebrar con vós o Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia. Na nosa universidade traballan científicas que están a transformar a ciencia, facendo investigacións fascinantes. Esta é a vosa oportunidade para coñecelas de preto. Que vos propoñemos? Pensade nunha pregunta que vos gustase facerlles. Pode ser sobre o seu traballo, os seus descubrimentos ou como é ser científica. Gravade un pequeno vídeo coa vosa pregunta e enviádeo. Elas responderánvos e entraredes nun sorteo para visitar un dos nosos centros de investigación aquí na Universidade da Coruña. Será unha experiencia única. Anímate e atrévete a pescudar con elas. Ola a todas e a todos. O meu nome é Lucía Couceiro e son investigadora, pero tamén profesora. Teño que admitirvos que esta última profesión, a de profesora, ao principio non me entusiasmaba demasiado. E eu o que quería era estar todo o tempo no meu laboratorio facendo a miña investigación. Pero co paso do tempo collínlle moito cariño e recoñezo que é unha profesión moi gratificante, ademais de fundamental. Non vos lo dixen, pero eu estudiei bioloxía e sempre quixen estudiar bioloxía. Lémbrome que de pequena vivía no rural con meus pais e pasaba horas observando paxaros, apañando flores e plantas para facer herbarios, capturando escaravellos e bolboretas para a miña colección. Mais tarde especialiceime no medio mariño. E hoxe quería falarvos dun estudo que levei a cabo durante a miña tese doutoral. Durante ese estudo o que fixen foi apañar individuos desta especie, que é un caracol mariño, e cando chegaba ao laboratorio os diseccionaba e, entre outras cousas, lles medía o pene, tanto os machos como as femias. Eu estou segura de que vos estades a preguntar, primeiro, por que as femias tiñan pene, e segundo, porque eu quería saber canto medía. Xa vos anticipo que é unha historia triste, pero que gracias á ciencia ten un final feliz. Ola, eu chámome Paloma e son socióloga. Ás veces a xente pregúntame, pero que é a socioloxía? Vóuvolo contar. A socioloxía estuda como vivimos as persoas, os costumes que temos, como traballamos, ata o que comemos. E unha das cousas que máis nos interesan son as desigualdades. É dicir, por que non todas as persoas temos as mesmas oportunidades? Por que hai xente moi rica e outra moi pobre? Por que os homes gañan máis que as mulleres? Verdade que é injusto? Por iso, como socióloga, eu fago investigacións para que haxa máis igualdade social. E o tema que máis me interesa son os coidados. E que son os coidados? Pois todo o traballo que se fai para que as persoas estean ben. Cociñar, ter a casa limpia, axudar para ducharse aos nenos e as persoas maiores, cousas que facemos todos os días. Pero, contovos un secreto, cos coidados pasa algo moi injusto. Aínda que son superimportantes, a nosa sociedade valóraos moi pouco. E por qué? Pois porque case sempre o fan as mulleres. Antes mesmo había quen dicía que non eran un traballo de verdade, pero co que custa coidar dun bebé. Entón, eu fago investigacións que axudan a que valoremos máis este traballo e que o repartamos mellor. Desde pequena non me gustaba ver situacións inxustas e quería traballar en algo que puidese facer o mundo máis xusto. Por iso, estudiei moito e esforceime para ir á universidade a estudiar socioloxía. E agora teño unha pregunta para vos. Que situación inxusta coñecedes que vos gustaría cambiar? Algúnha vez te preguntaches por que as guerreiras K-pop están por todas partes? Ou por que che custa deixar tanto ese videoxogo? Ou por que hai persoas que pasan horas en TikTok? Eu son Teresa Piñeiro, profesora de Comunicación na Universidade da Coruña, e traballo para dar respostas a algunhas destas preguntas. Cando era coma ti, quería ser científica. Encantábame as mates, a física. Pero logo no instituto descubrín que o que realmente quería era crear anuncios. E por iso estudei publicidade. Ai, xa sei, seguro que estás pensando que menudo cambio. Pois non vaias a creer, porque no proceso creativo comecei a facerme preguntas.
Por que na publicidade de produtos de limpeza adoitan a saír máis mulleres? Por que cando penso nunha voz de autoridade penso nun científico, home, con bata blanca? E ata me preguntei por que os anuncios de hamburguesas facíanme ruxir as tripas. E todas estas cuestións leváronme de volta á universidade. Hoxe investigo no grupo de Cidadanía Digital, no que intentamos dar respostas a cuestións como o noso comportamento digital, que tipo de contidos consumimos e por qué, como se crea unha noticia falsa e mesmo que detrás do bullying e das violencias machistas nas redes sociais. Porque a ciencia ten que dar resposta ás problemáticas do día a día. E lembra, o que pasa en Internet, o que pasa nas pantallas, non pasa por casualidade. Atréveste a investigar conmigo os porqués. Ola, son Laura Castro e son enxeñeira informática. Unha das cousas que fago é investigar os erros da tecnoloxía. Escoitastes falar da inteligencia artificial? Pois sí, malia o seu nome, tamén investigo os erros da inteligencia artificial. Vou vos poñer un exemplo. Este é un chatbot feito con inteligencia artificial. Imos de chamar ChatGPT. Se lle pedimos a ChatGPT que nos faga un debuxo dun neno galego de primaria, eilo. Se lle pedimos que nos faga un debuxo dunha nena galega de primaria, eila. E se lle pedimos que nos faga un debuxo dun mestre ou unha mestra, vaites. Que vos parecen estas imaxes? Parecen vos realistas? Mirade ao vosso redor. Parecedesvos a estas imaxes? Pensades que poderíamos conseguir que debuxase outras imaxes se lle pediramos de outra maneira? Ou se lle pediramos imaxes, debuxos de nenos ou nenas de outras partes do mundo? Estas e outras preguntas son as que eu fago nas miñas pesquisas. E vos, atrevedesvos a pesquisar comigo? Hola, soy Patricia Comesaña, profesora de Comunicación Audiovisual y Publicidad. Formo parte de un grupo de investigación llamado Ciudadanía Digital en la Universidad de La Coruña. Y junto a mis compañeras y compañeros investigamos sobre muchísimas cuestiones alrededor de eso que se llama comunicación digital. Intentamos entender cómo se mueve este mundo, por qué nos emocionan unas historias, cómo se crean esas imágenes que vemos en las pantallas, en los dibujos animados, en la publicidad, o cómo integramos eso que se llama inteligencia artificial. ¿Y sabéis qué? Cada día descubro algo nuevo, porque la ciencia nos da libertad para crear, investigar, hacer preguntas y, sobre todo, no tener miedo a equivocarnos, porque en ciencia los errores no son fracasos, son pistas para nuevo conocimiento. Pero no solo vengo a hablaros de ciencia, os quería comentar algo mucho más personal sobre mí. Desde que era pequeña era una persona bastante creativa, aunque yo en aquel momento no era consciente. En la escuela donde estudié tenía una profesora que se llamaba Doña Lola y que siempre nos animaba a buscar ideas diferentes y nos incentivaba muchísimo la imaginación. Gracias a ella, en aquel momento aprendí algo, que publicidad tiene un nombre, que se llama pensar fuera de la caja. Es decir, encontrar soluciones creativas donde otras personas solo ven problemas. Después trabajé en publicidad. Publicidad sí. Esos anuncios, esos carteles, esos banners que nos molestan un poco cuando estamos disfrutando de nuestros programas de televisión favorito, de nuestros dibujos. Pero tenéis que saber una cosa, la industria publicitaria es muy importante. ¿Por qué? Porque nos ayuda a comprender y a acercar los productos que fabrican ciertas empresas a los consumidores. Cuando yo empecé a estudiar publicidad, había algo que no sabía, y es que para hacer una buena publicidad no llegaba con ser creativa y tener simplemente ideas. Había que investigar muchísimo antes de ponerse a hacer todas las propuestas de comunicación. Necesitábamos saber quiénes son las personas, cómo piensan, qué les preocupa y, sobre todo, cómo comunicar de una forma clara e interesante. Oyes, ¿quién diría que la ciencia, que a veces parece tan aburrida, y la creatividad, que por el contrario siempre la percibimos como algo divertido, podían estar tan cercanas y unidas? Bueno, no me voy a liar más, porque ahora, antes de despedirme, quiero dejaros un pequeño desafío. Si tuvieseis que inventar un anuncio sobre ese producto que os encanta, ¿qué idea creativa se os ocurriría? ¿Lo haríais de cabeza, solo con creatividad? ¿O creéis que sería interesante primero investigar un poquito para tener más información? Os dejo ahí mi propuesta. ¡Nos vemos!